Durante 12 meses, os alumnos do Obradoiro de Emprego Pazo de Rianxiño formáronse en instalación e mantemento de xardíns e zonas verdes, ademais de obter os certificados de capacitación profesional que permitirán iniciar unha busca activa de traballo. Os alumnos realizaron diversas intervencións na contorna do Pazo, permitindo a recuperación desta gran zona verde para disfrute dos rianxeiros. Un obradoiro de xardíns que ven de rematar, que está financiado, ¿no?, pola Consellería por preto de 400.000 euros, 15 participantes, ¿no? Penso que tamén creo que fixo moitas actuacións nesta ubicación, polo tanto, bueno, pois os obradoiros de emprego axudan a empregabilidade da xente desempregada na zona e ademais axudan, ¿no?, a rehabilitar zonas, polo tanto cumplen a doble función. O alcalde Julián Bustelo quixo agradecer a aposta da Xunta pola formación en Rianxo, non só a través deste obradoiro, senón tamén do recentemente concedido Monte Noso, de repoboacións forestais, tratamentos silvícolas e conservación de montes. Ese obradoiro que en breves botará a andar, ese obradoiro denominado Monte Noso, que tamén podemos levar a cabo coa axuda da Xunta de Galicia con eses preto de 400.000 euros co que nos axudan, pois servirá tamén para seguir formando a máis persoas, para seguir xerando emprego, pero tamén para recuperar, neste caso, pois zonas de monte de titularidade das comunidades de montes próximas a distintos núcleos. Por tanto, pois tamén ten esa outra parte, non só a parte formativa de emprego, sino esa parte de recuperar certas oas, neste caso alrededor das aldeas, e tamén, bueno, dando pé a que un traballo que xa se ven levando a cabo entre Consello e comunidades de montes, entre elas mesmas, entre sí, pois que continúe e que vai a máis nos próximos meses. O novo obradoiro que dará comezo antes de que remate o ano está dotado tamén con preto de 400.000 euros e consta de 15 prazas.